Imos coñecer un pouco da mochila Fidela Fusion Baby. Esta é unha mochila evolutiva que se pode empregar a partir dos 3,5 kg e feita en tea fular. É unha mochila sinxela, bastante sinxela. A pesar de que ten moitos puntos de axuste, pode parecer que, bueno, pois que é unha mochila complicada, vades ver que é un portabebés sinxelo de axustar e que axusta moi ben para bebés pequerrechiños, vale? Nunca me atrevo a decir recén nacidos porque realmente ata que non vemos o bebé non sabemos exactamente se a mochila vai dar o axuste que necesita un bebé recén nacido, pero de entrada é unha mochila que dá moi bo axuste e moi sinxeliña. É unha mochila evolutiva na que o seu panel vai facerse máis pequeno ou agrandarse en función das nosas necesidades, vale? Fixadevos, este é o ancho de panel que conseguimos, aquí veñen os xeonllos do bebé, vale? Este é o ancho de panel que conseguimos, este é o alto de panel que conseguimos, pero se necesitamos reducilo, somente temos que axustar nas tiras. Lembrade cando axustedes facer un nudiño para que non se nos desfaga. O mesmo deste lado, aquí, no alto, nas tiras que axustan o alto. Facendo isto, teríamos axustado o panel o tamaño que necesitemos, o tamaño que necesite o noso bebé. Imos agora co axuste ao porteador, vale? Varios puntos de axuste nos tirantes. Primeiro punto de axuste que vai facer que ou ben o tirante se faga o máis pequeniño posible ou ben nos vai dar marxe se teteamos, se damos o peito para poder baixar a mochila. Segundo punto de axuste, as tiras da espalda. Estas son as tiras que van a axustar na nosa espalda e que van a facer que os tirantes repousen sobre os nosos ombros. E terceiro punto de axuste, que son dous en realidade, que é o que axusta o tirante ao noso corpo, vale? Vedes que aquí temos dúas correas. Esta correa e esta correa axustan o mesmo, é dicir, axustan o tamaño do tirante ao noso corpo. A miña recomendación é que botedes man da correa máis longa se tedes que cambiar de porteador. Se a mochila vai ser empregada por dúas persoas porteadoras con corpos moi distintos que precisan andar nesa. Se non, vades ser capaces de conseguir un bo axuste simplemente tirando da correa de abaixo, que é a correa de batalla de todos os días, a que vos vai resultar máis sinxela, porque aquí axustades como vedes e afloxades aquí. Non tedes que andar na correa de atrás, non é necesario, vale? Tamén fixadevos que a Fidela, no panel, ten dúas tiras de axuste, 4 tiras de axuste, vale? Pero dúas de cada lado. Unha que sae da metade do panel e outra que sae da parte baixa da mochila. Vou a soltar para que a vexades. Da parte baixa da mochila. Que conseguimos con isto? Conseguimos axustar a mochila sen modificar a postura natural do noso bebé. Cando levamos o tirante á cintura, o tirar, non estamos modificando a curvatura da espalda do noso bebé. Cando levamos o tirante a correa que sae do metade do panel, damos un axuste máis confortable a nenos e nenas a partir dos 6 meses, a partir de que son quen de manterse sentados. Imos repartir o peso dunha forma distinta. Así que, resumindo, empregaremos a tira que sae da metade do panel a partir de que os nosos bebés son quen de manterse sentados. Mentras tanto, é dicir, antes dos 6 meses, empregaremos a tira que sae da parte baixa do panel. Por iso vos decía que parece unha mochila moi complicada porque ten moita correa e a correa pode nos complicar a vida, pero é unha mochila moi sinxela, que dá moi bo axuste. Agora collemos o bebé. Bueno, o bebé
Postura natural, postura ranita, culete máis baixo, xeonllos máis altos. E agora imos estender o panel. Antes de estender o panel asegurámonos de que as tiras veñen pegadas ao noso corpo, de acordo? É dicir, que non me queda a tira por riba da súa perna, senón que a tira ven pegadiña ao meu corpo. Unha vez feito isto, pasamos a man por debaixo do panel e estendo o panel por toda a espalda do bebé, asegurándome de que chegue ben de un xeonllo ata o outro xeonllo. Entón, sí, coloco os tirantes. Pero teñome que asegurar primeiro de que o panel queda ben extendido. Vou traer a Lala un pouquiño. Se vos pasa isto que me pasou a min agora, que está un pouquiño, non está moi centrada, metemos as mans entre a mochila e o seu corpo e recolocámola onde necesitemos. Unha vez aquí, pecho a traseira e comezo o axuste a min, a porteadora. Comezo polas tiras de arriba e remato o axuste nas tiras baixas. Aquí a mochila quedaría xa axustada. Fixaremos que agora, para quitar a mochila, bueno, neste caso chego ben, pero é posible que non conseguiramos chegar o peche traseiro. Como podemos solucionalo? Simplemente levantando a presilla, a baixa, que me queda a man. Desta forma, se eu tiro de un lado e tiro do outro lado, a mochila xa cede e o peche xa ven ata a miña nuca. Como sei que a mochila está ben axustada? Xa sabedes, como sempre, o bebé ten que quedar á altura dun bico e non pode quedar separado do voso corpo, vale? Fixadevos aquí a separación que hai entre o corpo do bebé e o meu corpo, así que, como sempre, para asegurarnos de que a mochila está ben axustada, sexa cal sexa a mochila, a pauta é que o bebé ten que estar á altura dun bico e que se vos inclinades cara adiante non se separa do voso peito, vale? Isto é moi importante. Para rematar, neste caso, o que facemos é, se fose necesario, colocar a capucha, fruncimos e traémola a esta presilla. Normalmente a capucha, bueno, podedes poñela si se queda dormido ou dormida, ou é moi útil cando porteamos as costas, vale? Aquí quedaría. E se fose necesario tamén rematar ou dar un mellor axuste na súa nuca, temos aquí de novo onde facer un laciño. Así que aquí estaría. Lista.